750 anos da historia da cidade de Pontevedra que dende hoxe forman parte do patrimonio público. O convento de Santa Clara xa é por fin de propiedade municipal. O alcalde asinaba ante notario o peche da que se considera a operación urbanística máis importante para a cidade nos últimos 2 séculos. Que tal, saúdos? Hoxe as portas do histórico inmoble abriron por primeira vez para unha visita guiada na que tamén estivo un equipo de Canal Rías Baixas. De contado, imos ata o convento de Santa Clara, antes titulares. A CIGA mobilízase para reclamar unha saída digna á crise económica. Organizou manifestacións nas 7 cidades e vilas galegas máis importantes en defensa da clase traballadora. Converter Ribeira nun destino emerxente. Este é un dos obxectivos do Plan de Sostibilidade Turística en Destino que lle foi concedido ao municipio con cargo aos fondos Next Generation. Unha delegación chilena visita estes días Galicia co obxectivo de promover unha candidatura conxunta para a declaración do marisqueo a pé como patrimonio cultural e inmaterial da UNESCO. Meis festexa o 15 aniversario da súa escola infantil. Na celebración destacouse a importancia do centro para axudar a conciliación dos paisenais e para fixar poboación no rural. Vila García cancela as súas badaladas do 31 de decembro. O avance da pandemia obriga a suspensión de novo desta peculiar toma das uvas 12 horas antes. O convento de Santa Clara xa é por fin de titularidade pública. Este mediodía o alcalde de Pontevedra asinaba ante o notario o peche da que se considera a operación urbanística máis importante para a cidade nos últimos 2 séculos. Non en van, con esta compra o concello suma o patrimonio público 12.000 metros cadrados en pleno centro. A compra supuxo ás arcas públicas un desembolso de 3,2 millóns de euros. Os 12.000 metros cadrados do convento de Santa Clara xa son patrimonio dos pontevedreses. Un día de celebración para a cidade que na Orde das Clarisas deixa un sabor agridoce. A madre abadesa pregunteille que significado lle sacaba ela o feito de que estuera chovendo o día de hoxe. E díxome que claramente era porque Santa Clara estaba chorando, non? Chorando de pena por deixar, non, o convento que ocuparon durante 750 anos. Non? Nós tamén, pero de emoción. Tras meses de negociacións e xestións, o Concello formalizou este mediodía a compra por valor de 3,2 millóns de euros. Eu non son capaz de transcribir a importancia que ten este feito de incorporación de Santa Clara ao patrimonio municipal. O convento de Santa Clara foi testemunha durante 750 anos da historia da cidade, permanecendo prácticamente inalterable ao paso dos séculos. Coa súa incorporación ao patrimonio público, ábrese un novo capítulo. A todos os cidadáns de Pontevedra, que eu creo que maioritariamente están encantados, non, de conocer na súa totalidade, na súa integridade, un convento que, como dixen antes, mantivo sempre unha presencia discreta, pero pechada, non? Hoxe as portas do histórico inmoble abríronse por primeira vez para unha visita guiada, unha toma de posesión simbólica na que o alcalde, concelleiros e medios de comunicación percorreron as súas estancias e os 10.000 metros cadrados da famosa Horta das Clarisas. Desde o punto de vista urbano é a operación máis importante do século XX, do século XXI. Solamente pode ser comparable pois a operación que se fixo a finais do século XIX coa incorporación e a construción da Alameda e das Palmeiras, non? Ese proxecto que deixou deseñado Sesmeros, non? A intención do Concello é poñer en marcha un programa de actuacións e accións para que todos os pontevedreses poidan coñecer o convento. O primeiro paso será organizar visitas guiadas que se concretarán próximamente. E imos a facer todo o posible, non, para facilitar que todos os pontevedreses e pontevedresas poidan conocer en profundidade esta xoia do patrimonio municipal que eu non podo máis que mostrar a miña satisfacción por ter conseguido esa incorporación. Dende a Orde das Clarisas agradeceron o trato recibido dende o Concello. Confesan que, aínda que lles resulta difícil renunciar ao convento, están satisfeitas de que pase a ser de toda a cidadanía de Pontevedra.
Máis asuntos. O vicepresidente primeiro da Xunta fixo hoxe en Ribeiro unha nova chamada á prudencia de cara á vindeira ponte da Constitución e as festas do Nadal. Coincide así coas recomendacións do Ministerio de Sanidade que pon certos límites ao número de participantes en eventos públicos e sociais pola aceleración na suba dos contaxios e a incertidume asociada á variante Ómicron. Hai pandemia, estamos nunha sexta ola, xa, sin ninguna dúbida. Estamos nos 700 contaxios en Galicia no día de hoxe e polo tanto, descoñecer esa situación, que tanto como decir, non hai por que ter ningún tipo de precaución, sería equivocarse. Por tanto, ese chamamento á prudencia que fai o Ministerio, Galicia está totalmente de acordo. Bueno, aquí le vamos aplicando, hai tempo, hai unha serie de medidas aplicadas na hostelería dende o fin de semana pasado, tanto que pedimos, todos queremos, todos temos no recordo outras épocas nas que pensábamos que todo isto xa pasara, volveron as olas e, por tanto, aprendamos deso e agora que veñen estas datas tan importantes, todas estas datas de Nadal tan importantes para as familias, para as persoas e tamén, por que non decirlo, para a hostelería, nos o que imos intentar é compatibilizar a seguridade sanitaria, isto é fundamental sempre, e máis, vendo como están subindo os contaxios, con que a vida económica e a vida do sector turístico, do sector hoteleiro e de todos os sectores en xeral poidan seguir unhas condicións de seguridade. Bueno, Rueda mosouse tamén favorable á realización de probas PCR ao persoal da hostalería, atendendo así unha solicitude do propio clúster de turismo. Tamén incidiu na necesidade de que os hostaleiros sigan insistindo na exixencia do certificado COVID naqueles casos nos que é preceptivo. E igual que se fixo noutras ocasións, cando se facían cribados en sectores prioritarios, a xente que traballa cara ao público no hostelería agora tamén en esos programas de PCRs que se vai facer, se estará en conta outra vez, porque é absolutamente fundamental, e a cambio tamén nesa xuntanza na que estuven aproveitamos para pedirlle ao presidente do Castro de Turismo e os das 4 provincias, os responsables hosteleiros que estaban ali, que tamén eles sexan consecuentes e que lle digan a todos os hosteleiros que esa exigencia do certificado nos momentos en que é perceptivo, que a partir das 9 da noite en bares, cafeterías, restaurantes durante todo o día e ocio nocturno tamén, as horas en que funciona, iso é fundamental. Por tanto, isto ten que ser unha axuda mutua que ao final nos axudaremos todos. E hoxe comezou a campaña de reforzo coa terceira dose ás persoas de entre 60 e 69 anos. Esta nova fase vaise prolongar durante as vindeiras semanas, unha vez concluída a inoculación á franxa anterior, a que vai dos 70 aos 79 anos. Dende o Sergas fan un chamamento ás persoas desta franxa que non se vacinaron a que o fagan canto antes. Avanzan tamén que a campaña pros menores de entre 5 e 11 anos poderá arrancar a mediados deste mes. Dende hoxe estáse citando e vacinando as persoas de 60 a 69 anos. E, por suposto, se calquer persoa acude sen cita e está sin vacinar, tampouco hai ningún problema, se vacina no momento que o decida, e estamos un pouco á espera da vacinación dos nenos de 5 a 11 anos, que todo parece indicar que a partir de mediados de mes pode ter que iniciarse dita vacinación, pero a toda agora non hai unha confirmación concreta. E imos agora coas consecuencias da pandemia. A CIGA mobilízase en toda Galicia para reclamar unha saída digna á crise económica. A Central Nacionalista convocou hoxe manifestacións nas 7 cidades e vilas galegas máis importantes para evitar que a clase traballadora sexa a máis prexudicada na toma de medidas. De feito, xa adiantaron que están a preparar unha convocatoria de folga xeral. Evitar que a clase traballadora pague as consecuencias da actual crise. Esta é a demanda que hoxe mobilizou a CIGA nas 7 principais cidades e vilas de toda Galicia. O sindicato denuncia que nin a Xunta nin o Estado están a adoptar as medidas necesarias para conseguir unha saída digna. Que representan tanto unha como outra institucións que non están facendo absolutamente nada para sair da crise. Dende a Xunta fan caso omiso a todas as propostas que dende a CIGA temos mandado para enviado, incluso ao Parlamento a través do BNG, para mellorar as condicións dos traballadores. Estou falando de hacer medidas pola creación de emprego ou tarifa eléctrica galega. A Xunta evidentemente está máis a atender os
compromisos que teña coa gran patronal. En Pontevedra, a manifestación arrancou dende o edificio da Xunta ás 11 da mañá. Baixo a chuvia percorreron o centro da cidade ata chegar á subdelegación do Goberno. Vamos a facer a dupla nunha concentración, a dupla denuncia da situación que está vivindo a clase traballadora, que nós entendemos que por iso, inda que chova, temos que sair á rúa para defender os nosos dereitos. Poñen o foco na imparable suba da factura eléctrica que non vai acompañada dun incremento nos salarios, tamén na necesidade de derogar as reformas laborais. Outra das súas demandas refírese ás pensións. Non están satisfeitos coa reforma que se atopa en proceso de tramitación no Congreso. Dende o Goberno do Estado nos atopamos que moitas promesas fixeron cando foi a moción de censura, pero en ningún caso derrogaron ninguna da legislación que consideramos que son tan lesivas para a clase traballadora. Dende o sindicato advirten de que xa están a traballar nunha convocatoria de folga xeral para reclamar cambios no escenario actual. Rescatados ilesos os 4 tripulantes dunha embarcación que a primeira hora desta mañá emborcou en Porto do Son, nas inmediacións do Castro de Baroña. Foi un dos propios mariñeiros o que alertou a Salvamento Marítimo do suceso. Inmediatamente mobilizouse a Salvamar Regulus e o helicóptero Pesca 1, ademais de dar aviso a varios pesqueiros que faenaban na zona. Porén, non foi necesaria a súa intervención, posto que os 4 tripulantes alcanzaron a costa polos seus propios medios. Ao parecer, o accidente debeuse a un golpe de mar, dado que as condicións meteorolóxicas na zona eran moi desfavorables. E a Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, está a completar estes días a reflotación do buque pesqueiro Lete, lafundido no peirao de Ribeira en xaneiro de 2020. Tras a correspondente inspección do pecio e a extracción de todos os residuos contaminantes sólidos e líquidos que se atopaban no buque, procederase ao remolque para a súa xestión por unha entidade autorizada. A retirada do barco responde máis ben a razóns de seguridade e explotación portuaria ante a falla de resposta dos seus titulares, os que Portos de Galicia instou a asumir a tarefa inicialmente por ser a súa responsabilidade. O Servizo Total de Reflotación e Xestión dos Restos do Pesqueiro conta con un orzamento de máis de 330.000 euros que adiantará o organismo portuario. Bueno, veamos aí un anaco vicepresidente da Xunta en Ribeira, aonde acudiu para participar na presentación do Plan de Sostibilidade Turística en destino deste municipio. O proxecto presentado por Ribeira foi un dos seleccionados en Galicia con cargo aos fondos europeos Next Generation. O plan, cun investimento de preto dos 2 millóns de euros, segue as 4 grandes liñas de planificación turística como a sostibilidade, a accesibilidade, eficiencia e digitalización. Converter a Ribeira nun destino emerxente. Este é un dos obxectivos do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino presentado esta mañá, que lle foi concedido ao municipio con cargo aos fondos europeos Next Generation. En total, preto dos 2 millóns de euros. O plan segue as 4 grandes liñas de planificación turística hoxe en día, como son sostenibilidade, accesibilidade, eficiencia e digitalización. Ribeira, os retos que ten o seu turismo, o resto que ten a súa sociedade, pois son os mesmos que teñen todas as cidades no ámbito no que nos desenvolvemos en esta Europa, que ten eses principios que todos e cada un de os nosos proxectos ten que levar adiante, non? Unha Europa verde, unha Europa sostible, unha Europa e un concello pois que sea eficiente, que unha Europa e un concello que teñan precisamente o que é a competitividade a través de as fórmulas participativas como algo importante e, sobre todo, tamén unha Europa pois digitalizada. O proxecto, que deberá executarse no período 2022-2024, engloba un total de 15 accións a desenvolver, entre as que se inclúen a rexeneración e posta en valor do entorno litoral do municipio, a recuperación do patrimonio etnográfico ou a creación de produtos turísticos que destaquen os seus principais atractivos, a creación do Museo do Mar, a humanización do entorno do Faro de Corrubedo ou a creación dun miradoiro e punto de interpretación da paisaxe en Punta Castro serán algunhas das actuacións contempladas neste plan. Dende a Xunta destacaron a importancia deste proxecto, un dos mellor valorados polos técnicos, o que lle permitiu ser un dos seleccionados en Galicia. Segundo el, proxectos como este contribúen a enxalzar o turismo tranquilo en contacto coa natureza e respetuoso co entorno, que Galicia xa ofrecía e que converteu a esta comunidade en destino de moda este pasado verán. Cambiaron moitas mentalidades, creo que Galicia ten unha enorme oportunidade en materia turística,
pensando en tanta xente que antes iba a outros lugares e agora se fixa nos tesouros que temos en Galicia, porque se buscan outro tipo de cousas, se busca máis contacto coa natureza, máis turismo tamén cunha conexión cultural, menos masificación. O Camiño de Santiago, sin ninguna dúbida, é unha enorme oportunidade, todo o que ten que ver co Xacobeo, e temos un ano por diante para aproveitalo, pero tamén moitísimas cousas que, sin estar relacionadas directamente co Xacobeo, sí que están relacionadas con Galicia. Bueno, eu o levo dicindo moitos meses, pero que as cifras nos dan a razón. Galicia está de modo, que temos que conseguir e que siga estando durante moitísimo tempo dende o punto de vista turístico. Máis cousas, a Marea Cidadá de Noia reclama unha regulación clara sobre o funcionamento e instalación das terrazas nos locais hostaleiros do municipio. O voceiro desta formación, Manolo Seijas, acusa o executivo de falla de xestión neste asunto e de usar métodos, ao seu entender, caciquís para a súa asignación. Dende a Marea sinalan que a instalación de terrazas de xeito regular é un problema tanto para o propio sector, que non contaría coa seguridade xurídica necesaria, como tamén para a propia veciñanza, que vería como o uso de chan público funciona de xeito totalmente anárquico e desregulado, segundo din. Afirman nesta formación que a pandemia da COVID e a flexibilización da situación das terrazas debido á reducción de capacidades en interiores agravou enormemente o problema. Se ben afirman que comprenderon e apoiaron esa flexibilización. Tamén recordan que a reducción xa non existe e que compre atallar dunha vez por todas esta problemática. Vilagarcía queda sen as súas clásicas badaladas das 12 do mediodía do 31 de decembro por segundo ano consecutivo e de novo por culpa da pandemia. Falamos deste asunto de contado, despois a publicidade, aquí nas Novas do Día. Aquí continuamos nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Unha delegación da Corporación Nacional de Mulleres na Pesca Artesanal de Chile visita estes días Galicia. O obxectivo é promover unha candidatura conxunta entre os dous países para a declaración do marisqueo a pé como Patrimonio Cultural e Inmaterial da UNESCO. A delegación chilena que encabeza a presidenta da Corporación Nacional de Mulleres na Pesca Artesanal, Sara Garrido, está a manter diversos encontros con autoridades e profesionais do sector para coñecer de primeira man as peculiaridades do marisqueo a pé na ría de Muros Noia, actividade equivalente á recolección de beira que se practica nas illas chilenas de Chiloé e Tenglo. Precisamente as grandes similitudes entre as dúas actividades e a importante representación feminina neste sector propiciou a presentación dunha candidatura conxunta entre os dous países para a declaración como Patrimonio Cultural Inmaterial por parte da UNESCO. Tras intercambiar experiencias coas mariscadoras, os membros da delegación tiveron ocasión de visitar os bancos marisqueiros e coñecer en detalle os labores de extracción. Ademais dos encontros con autoridades locais, a presidenta da Corporación chilena foi recibida pola directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana Rodríguez. Falamos agora da República Dominicana porque os viños da denominación de orixe Rías Baixas promocionanse naquel país caribeño. A ADEO organizou nas últimas horas o seu primeiro acto na República Dominicana. Nel participaron 14 adegas e preto de 40 profesionais do sector. Entre eles salienta a participación de importadores, sumilleres e tamén influencers e medios especializados. O xantar que se organizou acudiu tamén o embaixador de España na República Dominicana e a responsable da Oficina Comercial Española en Santo Domingo. A comida estivo acompañada por 10 marcas da denominación de orixe. Segundo indican dende a ADEO, a elección deste mercado como potencial débese ao bo comportamento das súas exportacións nos últimos anos. Destacan especialmente as cifras da campaña 2021, onde as vendas a este país caribeño aumentaron máis dun 93%, superando os 156.000 litros. A República Dominicana ocupa xa a 11ª posición no ranking de exportacións de Rías Baixas. Cambiamos de asunto. O Concello de Meis celebra o 15 aniversario da súa escola infantil. Membros do goberno local, mestras e alumnado participaron nunha pequena festa de homenaxe nese centro. Concello e docentes destacaron a importancia da escola infantil para axudar a conciliación dos pais e nais e para fixar poboación no rural.
O futuro de Meis está asegurado. A súa escola infantil funciona con máximo de ocupación e cun alumnado que, como se ve nas imaxes, tamén come estupendamente. E iso que os máis cativos viñan de comer algunha lambetada na festa que o centro celebrou para conmemorar o seu 15 aniversario. Pois a verdade que foi así un acto bueno para dar un poquinho a conocer a escola, xa que levamos 15 anos aquí traballando e bueno, un pouco eso, pois para agradecerle tamén ás familias que conten sempre con nós e que nos teñan un pouco de referente para cuidar os seus nenos. Na festa tamén participou o goberno local, conscientes da importancia que supón para un concello como o de Meis contar coa súa propia escola infantil. Antigamente as familias tiraban de avós, hoxe en día os avós aínda traballan ou as familias viven, bueno, pues non teñen quen lles axude e é esencial, xa dicía, para un concello como Meis con un orzamento tan limitado, investir máis de 200.000 euros nun servizo é moito, pero tamén o invertimos, por exemplo, no servizo de recollida do lixo e sabemos que o temos que facer, pois isto é exactamente igual ou máis, non? O que temos que queremos é fixar poboación, que a xente veña ao rural e para iso temos que prestarlle servicios e ademais de boa calidade. O centro conta na actualidade con 39 alumnos matriculados. O seu horario é de 8 da mañá a 8 da tarde, incluindo o servizo de comedor. A escola adaptase así aos horarios de pais e nais, sendo fundamental para axudar a conciliación familiar. Pois sí, a verdade que sí, porque hoxe en día traballando os dous é moi complicado deixar os nenos e a verdade que sí. O bo funcionamento da escola fai que todos os anos completose un máximo de prazas, quedando incluso fora nenos e nenas do propio municipio. Dende o centro ven necesario unha mellora para poder dar cabida a todos os cativos que solicitan unha praza. O centro está funcionando ao 100%, non temos demanda, o sea, non temos falta de nada. O que sí sempre se falou é que temos aí pendente, pois si sería bo mellor unha reforma, unha ampliación, pois para darlle máis cabida a máis nenos, xa que normalmente quedan sempre nenos do propio concello, quedan sin plaza, porque claro, non temos prazas para máis, son as que hai. Entón, si co mellor, pois unha ampliación sí que nos viña ben. Dende o concello xa hai tempo que toman nota desta demanda e traballan nun proxecto para poder solicitar as axudas necesarias para ampliar e mellorar a escola. Melloras que tamén solicitarán para o pabillón próximo ao centro. Pola súa parte, dende a escola miran o futuro con optimismo debido á gran solicitude de prazas que reciben cada ano, incluindo a nenos e nenas de outros municipios. A Funeraria San Marcos renova por completo o tanatorio de Poio. A empresa reforma todo o interior do inmoble creando unha nova sala e convertendo as instalacións en pioneiras dentro do sector. Dende a funeraria queren con estes cambios mellorar todo o posible a comodidade dos familiares nos seus momentos máis difíciles. A Funeraria San Marcos non deixa de innovar cada ano para mellorar todo o posible as súas instalacións. Desta volta, foi o tanatorio de Poio o que recibiu unha remodelación completa do seu interior. A empresa mellorou as instalacións para convertelas en pioneiras dentro do sector. San Marcos vai ser a empresa que quero que siga sendo a referente do que é a área sanitaria non da parte médica, senón funeraria. É curioso, eu vou inventar tamén unha área, pero funeraria. Lógicamente San Marcos está en Pontevedra, está en Poio e vai estar en outras localidades, concellos que rodean o de Pontevedra. No ato de presentación das melloras participou o cociñeiro Pepe Solla. O chef destacou a importancia para os familiares de pasar os momentos máis difíciles nunhas instalacións o máis cómodas posibles. Calquer mellora que se acada en todas as infraestructuras, ¿no? É unha mellora para todos os veciños, para toda a sociedade. Este momento en concreto, esos momentos son tan duros, tan complicados, ¿no? De despedirnos de alguén, poder ter un espazo moito máis adecuado, máis agradable. Acabamos de ver agora un pouco toda esa reforma, ¿no? Non vai aplacar ningún dolor, por suposto, non é a función. A función é que ese momento sea un pouco máis menos difícil. Dende o Concello quixeron destacar a labor que fai a funeraria para acompañar as familias nos momentos máis duros. Tamén puxeron en valor que a empresa non deixe de innovar e dote apoio dunhas instalacións de primeiro nivel. Cando conocín esta nova instalación é como outro mundo, é como unha cousa diferente, porque os que o conocemos, cando naceu, os que conocemos con este cambio que se deu neste momento, é realmente, diríamos que, espectacular. É dicir, que as cousas, cando hai persoas que teñen interés, que lle poñen corazón, que lle poñen ganas, e cando hai técnicos tamén, evidentemente, que diseñan e que saben o que fan, se consiguen espacios como este. A funeraria agradeceu o apoio recibido especialmente por parte dos veciños de Poio. Tamén se comprometeron a estar alerta con todas as novidades do sector para non deixar de mellorar as instalacións e continuar sendo unha referencia nacional.
Vilagarcía cancela as súas badaladas do 31 de decembro. A tradicional festa que fai a cidade 12 horas antes de comezar o ano será suspendida por segundo ano consecutivo. O goberno local toma esta medida para evitar as masificacións e garantir a seguridade sanitaria. O medo ás aglomeracións pon en risco tamén a cabalgata de Reis. Dende Rabella barallan a posibilidade de cancelar tamén o desfile polo avance da pandemia. Aínda queda máis dun mes e o goberno local estudará todas as posibilidades para evitar cancelar esta cabalgata. O que si garante o executivo de Alberto Varela é que os Reis Magos estarán recibindo durante días os nenos e nenas do municipio nun formato máis seguro. O que tamén estará presente este ano en Vilagarcía é o mercado de Nadal. Vaise inaugurar o día 3 de decembro con 16 casetas polas que se van a alternar 36 firmas comerciais e 4 ONGs. O mercado terá unha ampla oferta de decoración, artesanía, agasallos e gastronomía. 3.000 euros repartidos en vales de compra de 100 euros e un premio especial de 1.000. Estes son os principais atractivos da campaña de Nadal da Asociación Boirense de Empresarios que arrancou hoxe mesmo. Empresas asociadas á AVE participan na campaña de Nadal da patronal que porá en xogo 3.000 euros. Tras o éxito acadado no verán, a AVE decidiu repetir o sistema de participación. Os clientes deberán subir unha foto dos tickets á web da entidade co que entrarán directamente no sorteo semanal de 5 premios de 100 euros, así como un sorteo final de campaña de 1.000 euros para un único gañador. A campaña ten o mesmo funcionamento que a de verán. Vamos a registrar os tickets na nosa web, ca app que temos, foto a ticket ou a factura, volven a participar todos os negocios e todas as empresas que hai en Boiro, o sea, que valen tickets ou facturas de calquer negocio, e nada, é moi fácil, quitarlle foto co móvil, subila á web e quedan registrados. Ademais do incremento da contía dos premios, a principal novidade deste ano é que a AVE correrá con todos os gastos sen repercutir ningunha cota adicional ás empresas participantes. E por primeira vez nos 25 anos de historia da AVE é a primeira vez que non se vai cobrar nada adicional por esta campaña a ningún dos socios e socias. Entonces sale totalmente gratuita. Non é este o único detalle que a entidade terá cos seus socios os que agasallará cunha axenda coa memoria de actividades da patronal. Por outra banda, volverá a poñer á venda as caixas regalo para que os empresarios poidan incluílas no aguinaldo de Nadal para empregados ou clientes. Tamén Boiro vai acoller este domingo a 16ª edición da carreira popular Mar de Boiro. Na proba, que consta de 4 categorías, xa hai inscritos preto de 400 participantes. Máis de 400 corredores participarán este domingo na carreira popular Mar de Boiro Memorial Pepe Buceta, unha cita xa consagrada no calendario deportivo do Concello que tan só se veu interrompida os 2 últimos anos por mor da pandemia. A carreira popular Mar de Boiro Memorial Pepe Buceta, como decía Manu, pois xa ten unha identidade dentro do pobo de Boiro, xa é algo que votamos en falta os boirenses cando non se pudo celebrar, e agora neste momento que volvo a ter responsabilidades de goberno no ámbito do deporte, pois máis me satisface que despois deste parón COVID que precisamente tanto afectou o deporte do noso Concello e o deporte en xeral, e en particular a esta proba que non se pudo celebrar e que levamos 2 anos sin poder ver a corredores no noso Concello pois podendo disfrutar dun deporte como é o atletismo. Ademais da proba absoluta, haberá 3 carreiras para os pequenos, con saídas a partir das 11 menos 20 da mañá dende a Praza do Concello. Ás 11 sairán os competidores da carreira longa que realizarán un percorrido de 10 km por lugares emblemáticos do municipio. Empezamos tamén no centro urbano, diante do Concello, aí a saída, e despois nos desplazamos todo ata o Paseo Marítimo, vamos polo Paseo Marítimo, ata a saída do Paseo Marítimo á altura da Avenida de Barraña, despois nos imos pola Pedra da Bouza para arriba, a aldea de Teñáns, despois seguimos por Abanqueiro para a praia de Mañóns, despois aí vamos a dar a Charca, o que é o campo da Charca, do campo de fútbol do Banqueiro, a Charca, e despois desde aí iríamos pola carretera ata o cruce da Boliña. Se meten tamén pola Boliña, van sair a Avenida da Constitución, dende aí ata a Rotonda de Espiñeira, e despois baixan xa, digamos, enlazando ca Rúa Peonil ata chegar á meta que está situada, como dixen antes, na Rúa Peonil, detrás do Concello de Boiro. As inscricións permanecerán abertas ata mañá a medianoite e poden realizarse na páxina web de msports.es.
Rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá, graciñas por estaren aí.